Eu nunca fui señora de nadie, non? Eu sempre fui un Pilar Allegue. Non son a muller clásica, bueno, xa de pequena, a verdad, estudiaba. Eu estudiaba, non xogaba cas muñecas tampouco, debe de ser unha nena un pouco rara. E pois así pasei o bacharelato e así pasei a universidade. Eu fui sempre unha boa estudante. Comecei na Universidade de Santiago os 2 anos e aí tuve relación xa con algúns compañeiros que tiñan unha militancia moi clandestina, pero bueno, do único que existía, que era o PC, non? E estou falando do ano 63. Entón aí comeza xa a ver que algo diferente hai, te plantexas, vamos, con 16 anos, pois, que pasa aquí, non? Os 2 anos marcho para Madrid a facer filosofía, aí xa entro en unha actividade política implicadísima como estudante, porque en Madrid xa desde o ano 64 comenzaron as grandes protestas dentro da universidade, non? Son os estudantes en algún momento os que rompen con ese corsé do franquismo e por suposto detrás está todo o movimento popular e demais, non? Pero a pedra de choque foi esa mocedad que accedía á universidade, que procedía de outras clases, non das clases elitistas. A Universidade Complutense era unha universidade, un cementerio de elefantes e sobre todo de xentes moi reaccionarias, polo menos na miña carreira en filosofía, eran os ideólogos do réxime. No ano 65 expulsan a algúns dos catedráticos que se solidarizan cas reivindicacións sindicais, nada máis, dos estudantes, non queríamos o seu. Se comeza ademais as protestas dos mineiros asturianos e todo isto acompañado ademais de un antiamericanismo militante representado por ir en contra da Guerra de Vietnam. A Guerra de Vietnam para a miña xeneración, para a xeneración dos anos 60, foi determinante, porque era a primeira loita anticapitalista, antiimperialista, con un pobo pequeniño que iba vencendo o xigante. Entón, eso marcou enormemente a miña xeneración e, desde logo, a min dentro da política, non? A Teresa Viñas, a ela e a min, Viñas Cortegoso, votáronos por poñer uns carteles contra Vietnam. Votáronos do Colexio Maior. Estaba en cuarto de carreira, entonces, a ver, meus pais non me podían pagar a carreira, non podía tal, o pai de Teresa, pois, ofreceuse para avalarme, e a Caixa de Aforros de Vigo deronme un préstamo que me resolveu cuarto, que resolveu quinto, e me deron un pouco máis para que, se non encontraba traballo, poidera seguir devolvendo. Pero si xa encontrei traballo inmediatamente, quedei en unha filial de Isabela Católica e estou falando xa con 19 anos. Entón, bueno, aí na universidade botan unha propaganda acerca de clases sobre Galiza no Club Amigos da UNESCO. Entón, bueno, pues vamos al Club Amigos da UNESCO, que estaba en pleno casco bello de Madrid, en Tirso de Molina, na plaza de Tirso de Molina, e ali nos encontramos, bueno, pues con xentes como Ben Chosei, como Bautista Álvarez, posteriormente, un pouquiño máis tarde, cando chega Valenzuela, que viña do exilio de Argentina, pero aí naceu gran parte dos que foron despois dirixentes do Movimento Nacional Popular Galego, é dicir, do que foi o Bloque, do que foi a Asamblea, desde Lois Diéguez, por suposto Bautista, que era a cabeza, non? Bautista Álvarez. Ben Chosei era o gran patriarca que permitía, que daba unha certa cobertura de apariencia, polo menos, a todo aquel grupo, e ali nos deron clases, pois, de lingua galega, de tal maneira que é aí onde eu me conciencio e me fago realmente nacionalista, e a partir do 73, bueno, pois digamos que
son responsables do que se crea despois no 75, que é a Asamblea Nacional Popular Galega, non? Eu era a portavoz. Bueno, son a primeira concelleira democrática da primeira Corporación Democrática de Pontevedra. Bueno, xa participamos nas listas das xerales de 1977, pero a NPG non está ni legalizada a NPG, ni por suposto a UPG, non? E somos 5 personas as que acudimos ao Ministerio despois de reformar aqueles estatutos que se presentaban, que eran en principio demasiado ideolóxicos. Nos fixeron recortar a ideoloxía, decir que, bueno, que había eleccións, que funcionábamos asambleariamente e tal. En 1978 se legaliza a NPG. Somos 5 personas as que acudimos: Bautista Álvarez, Teresa Conde Pompidu, Lois Dieguez e Carballo, que era un cura, non? Francisco Carballo, e máis eu. Legalizas a NPG e entonces nas eleccións xa municipales de 1979 participamos abertamente. Entonces, bueno, son corporacións nas que está toda a xente que traballou na clandestinidade, claro, e en Pontevedra tamén. Claro, eu levaba, aparte de que era concelleira no Concello de Pontevedra. Entón, claro, ben, cando é o golpe, aparte que era responsable de toda a comarca. E fíxate que ignorantes non, o fixemos dunha forma moi consciente. Todos os responsables de cada unha das asambleas que había na zona de Pontevedra estaban reunidos na miña casa. E, bueno, eu tiña unha nena pequeniña, recén nacida tamén, non quixen salir de casa, non? Pero, bueno, eu figurei na lista dos que iban a ser represaliados nada máis que triunfara o golpe, non? E además nos collían a todos xuntos, así desde Chano hasta Pepe de Bueu, hasta o Velleiro. Bueno, estaba todo o nacionalismo de Pontevedra responsable. Estábamos xuntos en aquel día, en aquela noite, vamos, estuvemos escoitando todo, non? E, bueno, no meu caso, eu sei que ese grupo, que eran falanxistas, que había algún que me quería protexer e que pensaban que nos iban a poñer unha ambulancia caso de que me viñeran a buscar, pero eso nos enteramos posteriormente. No segundo ano de ese compromiso municipal, teño a segunda filla e, claro, eso me obliga, bueno, non abandonar o traballo público nin abandonar o traballo municipal, hasta tal punto que eu, é dicir, Vicente me levaba nena para mamar dentro do concello, pero hai un abandono do que é as reuniones corporativas, as reuniones e tal, e esa é a razón pola que me expulsan do PEGA. Pero eu non, digamos que non fago causa de nada desto, non? Pero fíxate, logo reflexionando co tempo, sí que te das conta que en aquel momento as organizacións non eran permeables a nada que fora, é dicir, como non, nas organizacións, sobre todo nas organizacións de esquerda de matiz marxista, e sobre todo, é dicir, a UPG, que era marxista-leninista, é dicir, o centralismo democrático funcionaba, pois, rigurosamente. E despois, ademais, as cuestións privadas nunca deberían ser antepostas ás cuestións públicas ou políticas, non? De tal maneira que tú jamás dirías que estabas hasta arriba de atender a casa, de atender a nena, de atender a política municipal, porque o teu femenino impregna todo. Pero os partidos hasta aí ben pouco tempo non eran sensibles a nada desto, sí. Que non había unha visión de mulleres ni feminista ni nada de nada dentro das organizacións. Tú eras un individuo e aí que a túa carga como fora, independentemente de que tuveras casa, de que tuveras traballo, de que tuveras, e de que todo ademais caíra sobre ti, non? Ou de que foras nai en ese momento e tuveras incluso que alimentar a unha nena pequena. Pero eso non contaba, nas organizacións non contou durante moitos anos. Hai moitas mulleres protagonistas dentro do movimento nacionalista, pero moitas veces non co protagonismo de ser mulleres. O sea, non hai esa diferencia marcada por
por ser mulleres estamos ocupando isto, como a conciencia que hai hoxe da transversalidade, da loita de por ser mulleres temos que conquistar isto, como mulleres. Ese plantexamento non existe en esos momentos. Bueno, con esta ruptura do protagonismo político dentro do bloque, entón fixen a tese e, bueno, ganei unha plaza na Universidade de Vigo, entón fago a oposición a Filosofía do Dereito na Universidade de Vigo. E, bueno, aí xa teño, digamos, unha profesión que me obliga a entregarme, porque a universidade non é únicamente estar diante dos alumnos, e ademais está relacionada con outras universidades, aprender do que hai no mundo, polo tanto, facer estancias investigadoras, relacionarte con outros profesores e outras universidades, para eso que vives, que ves, que tal, podas transmitirlo ao alumnado. Entón, traballo estes 70 anos na Universidade de Vigo, no cal, bueno, tamén tuve algún pequeno cargo, como ser adxunta ao vicerrectorado de estudiantes, e logo fun vicedecana de docencia durante 8 anos con Ana Pita como decana, non? Tamén en Vigo que tuve foi unha militancia importante dentro do feminismo académico. E, bueno, pues eu me chamaron, din clase desde o principio, en ese máster feminista, chamado así, dependía dunha cátedra da cátedra que pagaba a Caixa de Aforros de Vigo, e pagou a cátedra feminista, a primeira cátedra feminista. Bueno, por aí pasaron as feministas do Estado máis recoñecidas, e, bueno, eu fui digamos, a responsable de un dos módulos e tal, non? Bueno, a militancia, propiamente a militancia feminista, tampouco a tuven como no bloque durante, senón que, bueno, a ver, é unha vivencia, creo que as mulleres mínimamente conscientes non poden ser máis que feministas, non? Inda que non teñas, digamos, que a militancia organizada de feminista. Que eu sempre fui autónoma, máis alá de que a vida te impón un montón de servidumes, non? E demais, pero eu fun eu, sempre. Entón, cando te dicen, e ti por muller non tuveches... Pois sí, efectivamente, eu tuve moitas trabas por ser muller tamén, moitas como todas as mulleres,